O Concello de Lousame me pon en marcha Xeración 2022, un programa que promove a empregabilidade feminina. Nel impartiránse diferentes cursos nos que se afondará no marketing e en competencias dixitais. Lousame contará cunha iniciativa a través da que se busca mellorar a empregabilidade das mulleres no municipio. O Concello levará a cabo Xeración 2022, programa seleccionado entre 10 propostas a nivel nacional que foi elixido pola Federación Española de Municipios e Provincias e polo Ministerio de Igualdade para o seu financiamento. E fomos seleccionados no que é o noso grupo, que é en concellos de menos de 10.000 habitantes. Creo que está moi ben e que debemos celebrarlo e aproveitalo tanto a nivel concello como a nivel da poboación que necesita emprego, que necesita mellorar as súas condicións de empregabilidade e tamén os autónomos, autónomas, emprendedoras, que unhas que queren empezar a ser emprendedoras. Entón, saber como abordar e ver os nichos de mercado e como hai que e todo o trámite que ten que facer. E as que xa o están, pois darlle coñecementos dixitais, darlle como marketing, cursos de marketing e outras ferramentas para seguir formándose para conseguir acceso ao mercado laboral. A empresa Senescit será encargada de desenvolver os diversos cursos que forman Xeración 2022. O programa consiste en tres accións principais que son complementarias entre sí. Está, por un lado, o que sería Xeración 2022 Emprego, que consiste en varios seminarios, en total de 30 horas, de motivación para a búsqueda de emprego. Son seminarios pues, eso, donde se traballaría coas mulleres a motivación para a búsqueda de emprego, ferramentas digitais, 2.0, traballar a marca persoal, a entrevista de traballo, etc. Está dirixido principalmente a mulleres que queren ou ben entrar no mercado laboral porque son varadas ou están fora, non dan atopado traballo ou queren mellorar a súa situación laboral. Logo estaría tamén Xeración 2022 Digital, un obradoiro de introducción á informática e ás novas tecnoloxías, que terá unha duración de 20 horas e onde se darán nocións básicas de informática e un repaso por redes sociais e o funcionamento do teléfono intelixente. Logo hai unha terceira, este tamén estaría dirixido a mulleres que buscan emprego ou que pretenden melloralo. Logo hai unha terceira línea que é a Xeración 2022 Autoemprego, que este está dirixida a mulleres que, bueno, pues que se plantexan iniciar un proxecto propio, bueno, que están pensando neso como vía de salida a súa situación laboral. Serían 60 horas de formación en dúas accións formativas principales, en marketing digital e en e-commerce. Entonces, bueno, nesto consistiría este programa. O período de inscripcións para anotarse e poder asistir a este programa que impulsa a empregabilidade da muller está aberto dende hoxe. Vai estar aberto durante todo o mes de agosto. Vamos facer unha difusión, aparte da presentación aos medios e nas redes, vais facer unha difusión tamén mediante carteo, porque vamos enfocarnos nunha poboación diana de mulleres de 18 a 65 anos, por parroquias, e para dirixirnos a todas aquelas que a mellor estén pues, en busca de emprego ou que queiran cambiar de emprego e mellorar. E vais a facer un carteo, o sea, para que sea un poquinho máis personal, que reciban información de xeito persoal e podan dirixirse a nós para pedir máis información, ver como inscribirse e ampliar calquera dúbida que teñan. A formación dará comezo en setembro e Villaverde animou as veciñas de Lousame a participar xa que lles proporcionarán ferramentas para acceder a un emprego.